Too Good To Go é unha aplicación que funciona en toda Europa buscando o aproveitamento da comida e evitando que se malgaste. A esta iniciativa sumáronse 3 paceiras de Vilagarcía. A través desta aplicación, as vendedoras ofertan un paquete co produto excedente e os compradores o mercan a un prezo reducido. Pois é unha aplicación para que nos aproveitemos o peixe que nos sobra a última hora. Ti vas a comprar un pack na aplicación Too Good To Go, que vaite costar 5 euros, pero eu teño que poñer un pack que chegue un valor de 15 euros. Grazas a esta aplicación, as vendedoras dan saída aos excedentes de peixe e os compradores obteñen un paquete de pescado aforrando 2/3 do seu valor. Hombre, para nós, que aproveitamos o peixe que nos sobra a última hora, que ao final moitas veces, pois eso, acabas regalando ou moitas veces incluso tirando, é unha pena. E para que o leva vai a aferrar, pois eso, imagínate, o pack ten que valer 15 euros e moitas veces é de 15 para arriba e van a pagar 5 euros. As praceiras completan os paquetes con produto fresco e de calidade. Pescado de calidade? Tío que ves aquí, mira, tío, imagina, este chupo, ahora aquí, quedas un chupo solo, é que vas con un chupo solo. Pois ese chupo, pois a mellor pesa 100, 200, 300 gramos, mete un chupo solo, non vai a botar un kilo. Despois 4 rapantes, 2 pescadillos, un toro de salmón, un toro de badeso, un curubelo. O que te vai quedar, faz, en vez de mandarlle unha mesma cantidade, non, mandalle algo variado. Segundo as praceiras, a aplicación a utiliza xente de todas as idades, aínda que principalmente a maioría é xente moza. O que máis destacan é que atrae a praza a novos clientes. O mismo che ve unha persona maior, pero sobre todo xente que nunca pisou o mercado de abastos, sí? Xente que nunca veu por aquí, agora de repente empeza a vir un montón de xente nova, xente xoven, algunha xente maior tamén, pero por medio dos fillos, O sea, co perfil é de xente xoven. Ven moita xente que non ven nunca a plaza. Hai xente que non coñecemos de nada, sabes? Esa xente ven, de paso que che colle o pack, a veces compra outras cousas, e ven a plaza, é unha forma de darnos a conocer tamén. A aplicación está sendo un éxito para as praceiras de Vilagarcía. As vendedoras ofertan unha media de 2 paquetes ao día. A novidade leva o mercado de Vilagarcía a xente de outras vilas como a Estrada, Pontevedra ou Santiago.